Ay. Bueno, muchas gracias. Gracias a ti. Muchísimas gracias. Bueno, pois nada, bo día a todos e a todas. Eu solamente dar gracias sobre todo a Merelles, lóxicamente. Lle comentaba antes que para nós, para os concellos de Valdeorras é unha sorte telo de director de turismo, porque sabemos que temos un amigo, xogamos en casa. E neste caso, pois, moitísimas gracias, José Manuel, porque sempre estás aí cando te buscamos, e sobre todo, pues bueno, sempre nos recibixe con moito agarimo e hai que reseñalo. Así que moitísimas gracias por estar e firmar este convenio con nós. Vamos a tratar de que eses cartos que conseguimos e que tú veches a ben poñer en riba da mesa sean útiles e que sirvan de verdad para poñer o camiño de inverno donde se merece. Eu non quero olvidarme nunca das asociacións, as distintas asociacións polas que pasa o camiño de inverno, que realmente temos que ser ben conscientes de que se chegamos aquí foi gracias a eles. De ninguna maneira me gustaría deixar pasar a oportunidade de reseñalo e sobre todo, pues bueno, convidalos a que nós, si, neste caso represento a Asociación de Concellos polos que paso o camiño de inverno, pero convidar as distintas asociacións a que non deixen de seguir peleando, porque fannos falta, naide mellor que eles coñece o camiño, de maneira que, como eles son sabedores realmente do que necesita o camiño, porque están todos os días niso, convidalos a que nos sigan apoiando, a que as queixas e todas as necesidades que eles vexan no camiño pois nos as fagan chegar. E nada máis, solamente eso. Moitísimas gracias a todos e a toda a xente que colaborou para que isto chegase hasta aquí. Gracias. Como decía Jorge, o presentador, hai 8 anos que se oficializaba como ruta oficial do Camiño de Santiago, pois xa é quen de medrar este ano pois un 38%. No que levamos de 2024 xa foron máis os peregrinos que transitaron por o Camiño de Inverno que todos o que o fixeron o ano pasado. Son cifras cativas aínda, quizáis, con 2.700 peregrinos, pero a progresión é moi importante e por eso este acto co que oficializamos a asinatura do convenio coa Asociación de Concellos do Camiño de Inverno, pois a verdade é que un paso, penso que importante, pois para seguir colaborando entre as administracións e, por suposto, tamén as asociacións. É unha satisfacción ver aquí a concelleira de Silleda e tamén a concelleiros de concellos do veciño Bierzo. A verdade que é moi importante que todos estemos apoiando esta iniciativa e pola que, ademais de converterse nunha das rutas que seguro ten máis proxección de cara a peregrinaxe, porque xa estamos vendo que, ademais dos españois, pois hai estranxeiros que fan o camiño. Os primeiros son os portugueses, despois os primeiros son os italianos, despois os portugueses, e de terceiros están os norteamericanos, que son uns peregrinos que están descubrindo Galicia e o Camiño de Santiago, e noutros territorios, por exemplo, no Camiño portugués da costa, pois xa son os primeiros estranxeiros que fan este camiño. Coido tamén que con este convenio vaise facer posible que tamén os municipios por os que atravesa o camiño teñan unha visualización maior e tamén que poidan aproveitarse dunha promoción, non só unha promoción xacobea, sino tamén dunha promoción de todos os valores culturais e naturais cos que contan
para ter unha proxección moito máis importante dentro do que é o destino turístico global que é Galicia. Entón, nada, benvidos a esta gran familia xacobea. Somos os últimos que nos incorporamos ao Camiño de Inverno e o Camiño Portugués da Costa, pero agora mesmo son, xa como xa dicía, os que teñen unha proxección máis importante e que seguro que coa colaboración que estamos tendo tanto entre as administracións, neste caso a Xunta e a administración local, e o propio traballo das asociacións, vamos a chegar a cotas de desenvolvemento moito máis grandes. Eu quixera tamén salientar o labor que fixeron moitas persoas, que algunhas das que están hoxe aquí, como Asunción, Enrique, Elvira e sobre todo Ramón García, a quen se dedica esta mouteira que temos aquí ao lado da igrexa de Fontei, que xunto a Aida Menéndez, os dous desgraciadamente xa non están con nós, tiraron e apostaron porque esta vía fose unha das que se incorporase a oficialidade do Camiño de Santiago. Eu dedicaría este primeiro acordo que temos a todos eles, este primeiro acordo que temos entre as administracións para a promoción desta vía, que seguro que vai ser moi importante para todos os concellos polos que atravesa. Nada máis e moitas grazas. Falar depois do xefe sempre é extraño, nada, darvos as grazas como alcaldesa deste concello, primeiro a Axencia Galega de Turismo e despois a todos os alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, xente das asociacións do Camiño, veciños, veciñas que estades aquí hoxe neste acto, porque este acto pon un chanzo máis no desenvolvimento dun camiño que eu creo que para todos os nosos concellos está sendo un vehículo importantísimo de desenvolvimento non só económico, sino tamén cultural e de intercambio de coñecemento con outras culturas diferentes a nosa. Desde logo para a Rúa o Camiño de Inverno está a supoñer un revulsivo importante. Eu creo que é unha ruta cultural que para os concellos que facemos parte deste camiño está a supoñer un antes e un despois. Darlle as gracias a toda esta xente que mencionou José Merelles, o director da Axencia Galega de Turismo, que participou activamente dun recoñecemento oficial que no primeiro momento parecía absolutamente imposible, non? Tú falabas coas administracións e parecía que era unha cousa que xamais iba a acontecer, así que grazas a todos e todas vos estamos hoxe aquí. Queda moito camiño por diante e máis nada que, bueno, polo menos que saibades onde estades, non? Esta é a igrexa de Nosa Señora de Fátima, de Fontei. Eu creo que é un espazo fantástico e mellorable para acoller este acto. Darvos as grazas de novo a todos e moi bon camiño, seguiremos atopando nel.